12-18 minutos é o problema, a polémica de cada verán, a auga que precisan as piscinas, a tasación das augas, e iso que este inverno non houbo moita sequía, pero aínda así hai puntos como Moaña que queren empezar xa a tomar medidas. Din que o problema, Óscar, non son as piscinas grandes, senón as pequenas que todos enchemos a vez cando chegan estas datas, Óscar. Depósito cheo aquí en Moaña, amigos, estamos aquí con esta comunidade maravillosa que ten auga da traída. Javier, dicíamos que efectivamente se enchen todas estas piscinas particulares á vez, podemos ter un problema, non, con este depósito? Un problema serio, porque este volumen de auga baixa rapidísimo. É dicir, si empezamos a encher de súpeto todas as piscinas que pode haber distribuídas por aí polas vivendas, sobre todo piscinas pequenas, porque as grandes non suelen ser o problema. As piscinas grandes en conserva auga e son as pequenas as que se renova varias veces durante o verán. O sea, que se enchen todas xuntas se pode supoñer un problema, porque aquí canta auga tedes, por exemplo, neste depósito de aquí. Aquí son 300.000 litros, 300 metros cúbicos. 300 metros cúbicos, e isto máis ou menos para canta xente dá? Pode dar para, depende o consumo, pero aínda dá para bastante personal, Aínda dá para bastante persoal, que dicíamos que pode ser este depósito o 20% da xente que utilizades. Sí, o 20% dos usuarios abastece este depósito, que vienen sendo unhas 900 persoas, sí. 900 persoas, amigos, que teñen aquí auga da traída, auga que xestionades vos e que efectivamente tedes que intentar poñer un límite entre os veciños, non? Obviamente, claro. O límite, a ver, estes son 300 metros cúbicos, pero abastece unha parte da poboación, que en total o sistema, que está formado por 2 depósitos de cabeceira como este, abastece a unhas 3.000 persoas. Claro, é unha pasada. E Claro. canto é o límite que pode utilizar cada persoa? Cada persoa, por lei, son 210 litros por persoa, por habitante, diarios. 210, que parece que dá de sobra, non? Dá de sobra, veñen sendo máis ou menos por cada toma domiciliaria en casa, na casa son sobre 800 litros. Sobre 800 litros, amigos, e se non cumplimos isto, como podemos medir un pouco o consumo que fai cada un para tirarlle das forellas e consume de máis? Bueno, en cada depósito de cabeceira, que son os depósitos que distribúen a poboación, os que están xusto pegados a, digamos, a liñas de distribución, temos sistemas de control de caudal, uns caudalímetros, Sí. na entrada e na saída de cada depósito. E despois, en cada casa, hai un contador, un caudalímetro pequeniño tamén, que controla o volumen de auga que se consume na casa. Vale. Entón, con estes 3 elementos sí que controlamos a auga que entra, a auga que sai de cada depósito e a auga que se está consumindo en cada vivenda. Aí está, amigos, ou seja, que poden ver perfectamente cal é o consumo de cada casa e no caso de que se pase un pouquiño, pois impoñer unha sanción para que a xente controle un pouco máis a auga que temos que usar, amigos, que hai que ser conscientes da auga que usamos, amigos, que moitas veces non nos damos conta. Isto foi todo desde aquí, desde este depósito maravilloso que temos aquí en Moaña, amigos, e xa vedes o ben que vai todo e o ben que teñen aquí controlada o consumo da auga. Grazas, Óscar, que se puxéramos a lupa en cada contador e ver cada consumo que facemos, igual puñámonos a tremer. Pero claro, vostedes son conscientes cando falamos desas cantidades de auga, ao final, Bernardo, cal é ese volumen de auga que desperdiciamos? Porque é un concepto como moi etéreo, pero imos intentar por hoxe exemplos moi prácticos, non? Claro, non podemos estragala en ningunha época do ano, pero cando comeza a escasear, aínda menos se cabe. Usar desproporcionadamente este recurso en época de seca afecta a subministración xeral, o campo, os ecosistemas. Ademais, se a calor é extrema, a evaporación é máis rápida, o que obriga a repoñer a auga, por exemplo, nunha piscina con maior frecuencia. Temos que concienciarnos tamén do impacto ambiental que pode derivar dun mal uso. Por exemplo, unha piscina familiar de tamaño medio, poñámonos en 8 por 4 metros, vale, e 1,5 metros de profundidade. Require entre 40.000 e 60.000 litros de auga. Poñamos de media 50.000 litros. Pois ben, con esa cantidade de auga podemos, fíxense, poñer 1.000 lavadoras, regar unha horta de 100 metros cadrados durante 100 días, abastecer unha granxa de 200 ovellas, 200, durante 50 días, lavar, por exemplo, 160 coches a mangueira aberta.
sen límite. Ou cubrir o consumo de auga dunha familia de 4 persoas durante 4 meses. Se estimamos que unha persoa gasta o día de media uns 130 litros de auga, con eses 50.000 litros sería o que gasta unha parroquia de 400 veciños nun día. Vistas as dimensións, non é de extrañar que moitos concellos limiten o seu uso e mesmo o controlen utilizando drons cando empezan as restriccións de auga. Un uso indebido de auga, nestes casos, pode conlevar multas de ata 3.000 euros, así que moito ollo con todo isto. Que interesante esa comparativa que acabas de facer, ver, porque eu creo que é moi importante dimensionar. Claro, cando falamos destes pequenos concellos que de repente na época estival pois empeza a xente a tirar dese contador para as súas piscinas, pois, en fin, o que están levando de auga, non? Claro, é que ademais hai unha época que as fontes tamén secan. As fontes secan, nós temos 2 traídas de agua, pero hai un mes ao ano que a fonte seca, entón temos que vivir ca outra traída. Se a maiores nas casas tiñamos isto para as nosas vacas, para a nosa vivienda. Se a maiores facemos a piscina, eran unhas... piscina, o rego. O rego, exactamente, eran unhas casas, menos mal que na nosa zona non é turística. Entonces nós seguimos os mesmos habitantes que antes. Filla, dalle exactamente, tempo. ainda máis que a xente que morre, a casa queda vacía, pero os sitios que son máis turísticas, que fan máis piscinas, ao final os depósitos non chegan a nada. É que este Hugo, ademais, é un problema, eu creo que, bueno, que afecta a toda Galicia, que se me apuras, a toda España, porque ademais hai moita piscina ilegal, hai moita piscina que se puso de moda dende a pandemia, non? Destas que compras, que é o problema que din aí, que son piscinas que enchemos cada ano e que tiran moitísimo dos recursos que son comuns. Que enchemos cada ano, que enchemos prácticamente cada mes, porque hai piscinas destas máis pequenas que non teñen tan sequera prácticamente sistemas de depuración, co cal hai que andar manualmente cambiando a auga e, polo tanto, enchéndoa cada certo tempo, cada pouco tempo, pues, cando se agota a auga, cando se ensucia a auga, non? Pero máis alá tamén do tema das piscinas, do tema do mal uso da auga, tamén está o tema do crecemento da poboación en moitas zonas. Eu creo que eso tamén é salientable. Hai zonas que non teñen as infraestructuras preparadas, entre elas, efectivamente, estas villas comunais para conter ese aumento da poboación que estamos vendo incluso hasta no medio máis rural, es decir, está por de moda isto de comprar unha casa no medio rural, un par de casas no medio rural, e co cal isto, claro, aumenta a poboación, zonas que non están preparadas para elo. Pois estaremos moi pendentes, por certo, 12:25